A xoia do verán pontevedrés, así definiu esta mañá a concelleira de Festas, Carme da Silva, o Festival Internacional de Jazz e Blues, un evento que volverá a vindeira semana á capital da provincia para encher cada recuncho da cidade de boa música. Ano tras ano, músicos galegos de primeira liña podan participar no Festival Internacional de Jazz e Blues de Pontevedra ao mesmo nivel que calquera outra figura que vén de fora, que por suposto iremos ver encantadas, pero eu que queredes que vos diga? A min o que me enorgullece moitísimo é poder contar pois como cun pontevedrés que se sube ao escenario da Ferraría este ano para participar na 27ª edición. A cita comezará o vindeiro martes. As dúas primeiras actuacións de Mr. River e de Álvaro del Valle Quartet celebraranse na Praza do Teucro. Os seguintes días ata o domingo, os concertos mudarán á Praza da Ferraría. Por alí pasarán artistas de fama internacional como Joey de Francesco Trío, Judith Hill, José James ou Gabriel Peso Trío. Todos os concertos comezarán ás 10:30 e a entrada será de balde. Unha programación na que intentamos, como sempre, en 4 días, pois mesturar diferentes intereses, diferentes xéneros. Pois na Ferrería haberá jazz, haberá blues, soul, funk. Por suposto, sempre sen renunciar á máxima calidade e contando tamén na Ferrería con músicos galegos e do país. No festival haberá tamén jazz pola rúa cunha street band, un Pontejazz workshop, jazz de taberna e, por suposto, jazz sessions. Temos tamén jazz de taberna, que dende o venres ao domingo, venres 26, pois intenta ser un pouco unha proposta novedosa. Xa empezamos o ano pasado, pero este ano apostamos moito máis forte do que sería unha sesión vermú de jazz para que a xente pois o mediodía pois se achegue a un local a escoitar jazz. E despois pois as jam sessions que pechan cada día do festival, que cada ano van a máis, a Gramola, a Praza Méndez Núñez, pois é o mellor emplazamento. Os concertos mesturados coas actividades formativas achegarán o jazz e o blues a todos os pontevedreses e farán que a cidade baile nesta 27ª edición ao ritmo da mellor música.